como policía, afecta primeiro a arbitrariedade a hora da elección dos postos de servicio, ademais. É dicir, o alcalde onte falou dun turno rotatorio, que, bueno, a nivel de, digamos, orgánico, pois podría ser asumible a nivel policial. Podría ser asumible no sentido de que, como non hai un sistema de provisión de postos nos cales se valore a igualdade, o mérito e a capacidade, pois podría ser unha alternativa. Despois hai certo retraemento de económico, porque de noite cobranse o plus de nocturnidade, que son 5,50 euros por hora. Quero dicir, vamos a ver, nos como profesionais temos unha serie de informes médicos, sanitarios e ademais, de que a calidade de vida e a saúde, enfermedades tipo hepatite, diabetes tipo B e algo máis, que se ve potenciada por o descontrol horario, por os traballos agendas. Pero asumimos eso. Pero claro, o que non se pode, desde o noso punto de vista, é engañar a xente. É dicir, vender unha reestruturación como algo tal, cando o único que se fai é baixarse 4 policías de noite, para meter 3 ou 4 de día. Na vía pública hai 64 policías locais, e 64 siguen. Non veñen comisións de servicio, non dan vido das prazas que se van sacando, e non se retrae de servizos administrativos e demais, non se trae personal. Por tanto, 64 son 64, pois 365 días do ano, e os 3 turnos. Entón, que non se vendan motos.